Ribeira dará benvida ao 2026 cunha festa amenizada por Planet Disco Móvil. A música comezará a soar a 1 da madrugada na carpa de Bandourrío e está pensada para todas as idades. O fin de ano chégase e despois de 12 badaladas que darán o inicio ao 2026, as celebracións tomarán o protagonismo na noite Barbanzá. O Concello de Ribeira impulsa a súa particular festa de Aninovo, organizada de forma conxunta polas Concellerías de Cultura, Festexos e Xuventude. Unha noite bella que xa se viña facendo tradicionalmente cunha carpa para ter en conta as inclemencias do tempo, para que a xente xoven e non tan xoven teña un sitio onde albergarse, e en esta carpa vamos a instalar un DJ, neste caso vai a ir da man de Planet Disco Móvil, que vai a ser o que amenice a partir da 1 da mañán do mércores, que xa é día 1 da noite do mércores para os xoves, para disfrute de todos os veciños e veciñas de Ribeira que se queiran achegar a esta carpa. Van a poñer unha música moi variada, a gusto de diferentes edades e de diferentes variedades musicales. A Concellería de Xuventude, Carmen Pérez, agarda que esta iniciativa teña unha boa acollida polos ribeirenses. Buscamos con este festexo final de ano que a xuventude, no meu caso a área que represento, escolla a Ribeira para despedir o ano e que non busque alternativas, porque o fin que buscamos con todo isto é que Ribeira teña un ocio nocturno e diurno para que os nosos veciños escollan quedarse, neste caso despidan o ano xuntos, sen ter que buscar outras alternativas. Pola súa banda, o concelleiro de Festexos, Fernando Abraldes, anima a veciñanza a asomarse a esta festa de Aninovo. Querse dicir que estamos traballando este equipo de goberno para que non se perda estas festas que se están facendo de cada ano, este fin de ano novo. Darlle o último coletazo o que é o 2025 e entrar no 2026 cun ano cheo de salud e de como non a nosa música dos nosos veciños, que ao mesmo tempo que é un veciño noso que é desta discoteca móvil. Todos os veciños e veciñas que se queren acercar a esa carpa da calle de Pontevedra en Bandourrío vai a estar aí a partir da 1 da mañán. Esperemos que sea unha noite boa, sabemos que vai ser algo fría como está pasando, pero o importante é que non chova. A música comezará a soar en Ribeira a 1 da madrugada para darlle a benvida ao 2026 e despedir o 2025.